Mira, se non parece un ruído agora, vou chamar a policía, Estas imaxes que ven non son un feito illado, segundo veciños de varias rúas de Poio, aseguran que hai condutores que as empregan de noite para circular a gran velocidade e facer manobras perigosas, tanto para eles como para o resto de usuarios da vía. Tamén se queixan de que non nos deixan descansar. A policía local investiga os feitos. A partir de los viernes, esto aquí en la avenida Nuriqui es, vamos, un caos de niñatos con los coches haciendo kamikaze. Cítanse conductores con vehículos que teñen certa cilindrada co fin de percorrer o municipio facendo derrapaxes nas glorietas e levando a cabo unha condución temeraria, incluso co resultado de sinistros viales entre estes propios conductores. Boas tardes, mércores 10 de decembro, benvidos ao Galicia Noticias. Outro suceso con vehículos a motor deixou un rescate complicado e un ferido grave nun monte de Moaña. Foi o accidente dun motorista que practicaba trial, unha actividade lúdica que esta vez derivou nunha caída grave nunha zona de difícil acceso. O vehículo do persoal médico non podía pasar, así que chamaron os bombeiros, pero estes tampouco podían. Finalmente houbo que rescatalo a pé. Andando, porque o noso vehículo non entraba hasta onde estaba a persoa, que é difícil acceso. Acompañados deles, pois chegamos hasta onde estaba a víctima, nos pasou a comunicación un compañero del polo teléfono móvil, e ao chegar ali, pois o mobilizamos e o trasladamos nunha camiña nido que temos. Non se podía mover, nós o que fixemos foi transportalo hasta a camilla, da camilla, pois xa despois de transportalo hasta a ambulancia, na ambulancia fixemos encargo del. Curioso achado en Pontevedra, uns veciños desa localidade atoparon un artefacto no seu fallado que podería ser un explosivo. Trátase dun obxecto grande e enferruxado. Os investigadores creen que puido pertencer a uns militares que viviron de alugueiro no inmoble hai 20 anos. Ata o lugar mobilizouse un equipo policial dos TEDx, especializados en explosivos, que xa recolleron a peza para a súa análise. Sorprendeume, claro, por suposto. A policía díxome que tiñan que averiguar, a ver que era. Eu sei que viñeron, que foron arriba, colleron, perdón, había non sei cantos policías, eu estuve aquí falando con un deles, e nada máis, foron arriba, colleron e marcharon. En este Galicia Noticias tamén iremos ata Monfero para lles presentar a Rocha. Trátase dunha vaca excepcional, e non porque o diga o dono da granxa onde vive. O seu ADN revelou que é a vaca leiteira con maior xenética de España. E iso tamén é garantía de futuro. As súas fillas darán cantidade e calidade de leite. E atención, emitirán tamén menos gases de efecto invernadoiro. Miraselle todas as características, leite, grasa, tipo, todo. Enfermedades, agora estáse mirando o do metano, prioritario que produzcan leite, pero con calidades, con grasa e proteína, con animales sanos e que non teñan enfermedades. O home que atracou pistola en man unha gasolinera de Tui foi trasladado esta mañá ao posto da Garda Civil en calidade de detido. Foi despois de pasar a noite no hospital en psiquiatría pola crise nerviosa que sufriu no momento dos feitos. A Garda Civil continúa investigando o acontecido. Hoxe, os axentes volveron á estación de servizo onde tentou roubar e onde mesmo apuntou un dos empregados e agrediu un cliente. Houbo a máis un forcexo cos policías no momento en que tentaban reducilo e dous deles tiveron que ser atendidos no PAC por feridas leves. O home de 41 anos está previsto que pase mañá a disposición do xulgado de Tui en funcións de garda. Terá que responder por varios delictos, roubo con violencia e intimidación, detención ilegal, lesións e ameazas, danos e tenza ilícita de armas. Este veciño de Tui ten xa numerosos antecedentes. En Lugo detiveron un home tras asaltar navalla en man un vendedor da Once. Asaltouno 2 veces no mesmo día. A vítima facía pouco que traballaba como vendedor e para garantir a súa seguridade foi recolocado noutra zona da cidade. O detido xa pasou a disposición xudicial. Había uns días que se estreara como vendedor da Once, despachaba boletos a pé de rúa, cando se achegaron 2 homes a pedirlle se lles daba cambio.
Era unha trampa, polo que viñan era pola recadación. Conseguírono, pero non quedou aí a cousa. Estaba desarrollando o seu traballo na vía pública e foi abordado en 2 ocasións, nunha delas chegaron a esgrimir unha navalla de maneira intimidatoria, polo que conseguiron a recaudación do día. Desde a 11, dignos que se trata dun caso puntual. Tamén o confirman os vendedores. Monse leva 28 anos traballando neste quiosco da Praza de Santo Domingo de Lugo. A verdade é que non, realmente que non. Pero si, tamén non é igual estar nun punto de venta como nun quiosco. Vale, a protección é un pouco distinta, realmente que sí. Dentro dos quioscos teñen un sistema de seguridade que lles permite pecharse e avisar á policía. Hoxe tampouco é doado que lles coen billetes falsos, unha estafa que antes era frecuente. Agora tamén estamos xa máis preparados, que xa temos a máquina xa nos detecta os billetes no TPV logo, e que te podes pechar dentro, claro que sí, a ver. Pero poden te pillar igual a camiño de que ves ou de que vas, realmente, ao teu punto de traballo. Como reaccionarei? Non sei. É que as situacións hai que vivilas para saber como se reacciona. Pero, bueno, trataría de defenderme nun primer lugar. Logo, despois, pois, ante la vida, el dinero. A raíz dos asaltos, o vendedor tivo que ser recolocado noutra zona de venda da cidade. Non o coñezco porque realmente acaba de empezar. Levaba días o pobre chaval, que, bueno, foi unha situación seguro que para el bastante desagradable. Na detención participou o Grupo de Delincuencia Especializada e Violenta, ou UDEP, da Comisaría de Lugo. Reiteramos ao noso compromiso na protección das persoas vulnerables e na seguridade da vía pública, pero sí quero dicir que é moi importante a colaboración cidadá neste tipo de casos. O ladrón foi detido no mesmo día e xa pasou a disposición xudicial. Un motorista que practicaba trial polo monte quedou ferido grave tras un accidente. O home caeu nunha zona rochosa e quedou atrapado. Por sorte non ía só, os compañeiros avisaron os servizos de emerxencia. Os bombeiros tiveron que participar no rescate ao tratarse dun lugar de monte de difícil acceso. O sinistro tivo lugar no monte da Paralaia, en Moaña, moi próximo á coñecida Cruz do Sestoso, un lugar cunha orografía complexa, moi rochoso e con moita maleza. Por este motivo, a súa chegada aos servizos sanitarios non puideron acceder ao automotorista ferido e precisaron a axuda dos bombeiros. Recibimos la llamada de 112 informando que había unha persoa con dificultad para moverse por resultado dunha caída que tuveron no monte. Os servicios sanitarios necesitaban dos medios para poder desplazado de onde estaba caído. O home de 59 anos de idade que practicaba trial cun grupo de pilotos sufriu unha caída e quedou atrapado entre un árbore e unha rocha. Os seus compañeiros foron os que deron a voz de alarma. Os bombeiros participaron no rescate. Chegamos, fomos xuntos coa ambulancia, andando, porque o noso vehículo non entraba hasta onde estaba a persoa, que era difícil acceso. Acompañados deles, pois chegamos hasta onde estaba a víctima, nos pasou a ubicación un compañero del polo teléfono móvil. E ao chegar ali, pois, o mobilizamos e o trasladamos nunha camiña nido que temos en Padiola, andando hasta un camiño que estaba na furgoneta dun compañeiro del e desplazamos hasta a ambulancia. A nosa labor foi transportalo. Unha vez na ambulancia, o home foi trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro en estado grave. Saíu da UCI o ferido no incendio rexistrado hai un par de semanas no barrio coruñés da Sagrada Familia, en que morrera outro veciño do mesmo edificio. Ante a súa boa evolución, foi trasladado á planta nas últimas horas. O incendio acontecera o 27 de novembro e obrigara a evacuar 37 persoas. Hai 2 investigados polos delictos de lesións e homicidio imprudente. Uns inquilinos dun inmoble de Pontevedra atoparon no seu fallado un artefacto explosivo de tamaño medio e enferruxado. Os TEDx da Policía Nacional están estudando a peza. Todo apunta a que está desactivado ou percutido. Unha das donas do inmoble lembra que xa atopara no seu día roupa e placas militares e que no inmoble viviran hai décadas 3 membros do exército.
Subimos ao terceiro andar desta vivenda de Lérez cunha das súas propietarias, Teresa Calvo. Aquí, a carón da roldana para subir a compra, están os fallados onde apareceu o artefacto. De dimensións medianas e bastante enferruxado, polo que parece ser bastante antigo. A Policía Nacional de Pontevedra di que todo apunta a que estea xa detonado ou percutido. Malia todo, os artificieiros do TEDx Pontevedrés levárono de aquí custodiado nunha gran caixa metálica ante o abraio da veciñanza. Pois sí, vimos dúas patrullas da Nacional e despois chegaron dúas máis. Sorprendeuche? Home, sí, pero pensei que sería algo en plan, pois a mellor algunha pelexa ou algo de, eu que sei. Pois non teño nin idea, algo de a mellor algún tipo de maltrato. Pensei niso, a verdad, non en que houbera un artefacto. Non lle sorprendeu tanto a Teresa Calvo, copropietaria do inmoble que alugara un dos terceiros hai 20 ou 30 anos a 3 militares moi novos, destinados en Pontevedra. Estiveran pouco máis dun ano e naquela limpeza xa atopara no fallado roupa militar e placas. Non reparou daquela no artefacto que agora uns inquilinos atoparon tras un arcón conxelador. A uns militares, sí. Non sei se eran 3 ou 4. Sí. E isto apareceu no fallado agora, non? Agora, claro, porque quedou sin limpiar. Non. Eu xa topara roupa de militares. Sí, que tiramos todo a basura, claro, por suposto. Que roupa? Roupa de militares non che podo dicir, destos monos, con chapas, con cinturóns, con estas cousas, pero nada máis. Tiramos con todo. Está certa de que daquela non aparecera ningún artefacto, non? No, nin o vimos, no, en absoluto. Nin o vimos. Pero bueno, agora apareceu porque, sabe, Dios estaba metido, parece ser que detrás dun arcón. Os inquilinos deron aviso 112, que foi quen organizou o operativo integrado por Policía Autonómica e Nacional. O artefacto ten forma de bala, aínda que as súas dimensións son sensiblemente maiores, segundo nos dixo quen o puido ver. Son dous elementos centenarios e queridos na parroquia de Loimil, na Estrada. Falamos dun carballo e dunha capela. A borrasca Bram xuntounos pero ás bravas. Rachou a árbore e caeu sobre o templo. De seguido ven o resultado aquí, no Galicia Noticias. Segunda xornada do xuízo a un veciño de Mesía acusado de violar con sumisión química 3 mulleres ás que captara para traballar nun club de alterne en Ordes. Os peritos que avaliaron as vítimas certificaron que sufrían un dano psicolóxico compatible coas agresións sexuais denunciadas e que o seu relato era real, non inventado. A defensa do acusado insiste en irregularidades no proceso en que os testemuños e as vítimas foron inducidos pola ONG que exerce a acusación popular. Cunha imaxe coidada e tomando notas de todo canto sucedía na sala. Así asistiu a esta segunda xornada do xuízo o acusado de captar a 3 mulleres para traballar nun club de alterne que rexentaba en Ordes e sometelas a sumisión química para violalas. A súa muller saíu na súa defensa, asumindo que era ela que se encargaba de contratar o persoal e que estaba sempre no local. Un termo que o fiscal puxo en dúbida en base a declaracións das testemunhas. Yo publiqué el anuncio de plazas libres de que se buscaba camarera para empezar. Ellas mandaron los currículos y yo les explicaba la situación. ¿Puede explicar de alguna manera que hay 21 testigos que aparecen en el atestado? Usted no la recibe en ningún momento dentro del club. Habla con ustedes de vez en cuando, por teléfono, pues lo han hecho por WhatsApp, pero en ningún momento relata que ustedes realizan ningún tipo de función en el club. ¿Puede dar algún tipo de explicación al respecto? No lo sé. Usted escuchó, ¿verdad?, al tribunal que tiene obligación de decir verdad. Sí. O abogado da defensa insiste nas irregularidades do proceso e na falsidade das declaracións de vítimas e testemunhas. Asegura que todo se debe a unha animadversión das denunciantes cara ao denunciado. Penso que se está destruindo a credibilidade tanto das testemunhas como das vítimas. Unha delas en concreto deu 4 versións diferentes dos feitos. Varios dos testigos manifestaron que o seu testemunho, as súas afirmacións habían sido previamente inducidas por unha organización. Entonces, claro, sendo así, poderíamos estar tamén ante sucesión falsos testimonios. É unha cuestión
animadversión contra o meu cliente, unha animadversión que pode ser irracional e que leva a facer cousas que non teñan sentido como esta denuncia. Nesta segunda xornada declararon os forenses que certificaron o dano psicolóxico que sufrían as vítimas cando as valoraron e que é compatible coas agresións denunciadas. Tamén que o seu relato é críbel e non inventado. Os forenses médicos non puideron certificar que foran sometidas á submisión química porque transcorrera moito tempo desde os feitos ata que as valoraron. A caída dun carballo de máis de 200 anos causou danos no tellado dunha ermida con máis de 3 séculos de historia na Estrada. Trátase da capela da Virxe da Saleta en Loimil. Os residentes da súa contorna denuncian que a árbore accidentada estaba podrecida e levaba meses en risco de caer. Tras máis de 200 anos de vida, o tronco deste carballo da parroquia de Loimil cedeu o pasado luns e caeu sobre a capela da Virxe da Saleta, unha ermida de case 400 anos de antigüidade. Se ben o impacto causou danos superficiais no tellado do templo, o incidente non deixou ningún ferido. Con todo, a veciñanza do lugar sinala que a caída da árbore non foi únicamente consecuencia do recente temporal, senón que era cuestión de tempo, pois atopábase podrecida. Xa no verán, xa que era unha rama, e no verán non houve temporal, nin houve nada, entonces xa demos aviso de que ese árbore estaba en mal estado, que en calquer momento podían caer outra rama. Xa se ve que está por arriba podrido. Caeralle xa unha pola e agora se nota que caeulle por arriba outra pola como se fora un cacho da cabeza ou... que non sei, terán que cortar, terán que cortar para baixo, porque o portemo que o carballo está podrido. Paralelamente, os veciños sinalan que a árbore accidentada non é a única que se atopa en mal estado na carballeira. É por iso que piden a súa tala ou substitución por espécimes sans que non comprometan a seguridade na contorna da ermida. Algúns están no mesmo estado porque, claro, son carballos moi vellos. E os carballos moi vellos chega un punto que non se tratan, pois acabanse dañando e surgen estes problemas despois. Algúnas persoas van paseando por ali co can ou van paseando, facendo senderismo ou que sea, entonces eso, claro, non é dicir, ten que vir un temporal, un forte vento para que caiga, non? Xa se ve que eso pode caer sin que faga vento ni nada. Pese a que, polo momento, os restos do carballo bicentenario permanecen na entrada da capela, os residentes sinalan que xa deron o aviso para que sexan retirados nos vindeiros días. Unha intervención que agardan veña seguida dunha comprobación do estado do resto de árbores para asegurar a zona. Houve un suceso tráxico este mediodía en Cabana de Bergantiños. Morreu unha muller atropelada. O accidente producíase contra as 11:30 na parroquia de Cesullas, no quilómetro 3 da estrada AC 429. Ata o lugar acudiron efectivos do Grupo de Emerxencias de Ponteceso, Policía Local, Garda Civil e 061. Os sanitarios non puideron evitar o falecemento da muller. Veciños de Brexo, no concello de Cambre, denuncian a perigosidade da estrada que une este concello con Carral pola velocidade elevada a que adoitan circular os vehículos. Malia que está limitada a 50, poucos son os que o respectan e os accidentes son continuos. Temen que calquera día as consecuencias sexan graves se as autoridades non toman medidas. Veciños como Cristina e Santi viven co corazón nun puño a diario porque xa sufriron varios sustos ao empotrarse coches contra a súa casa. Eu nos 22 anos que levo vivindo aquí, contra a miña casa en concreto, creo que se foron 5 veces. Moitas veces estás no salón e un sin vivir porque olles vir o coche xa cantando as rodas e dices ti ben ou non ben, ben ou non ben. A primeira foi pois a pouco de vir para aquí, que nos derribou todas as sardiñeiras que tiñamos aquí diante, máis o contador da agua e o muro. E a última, pois o ano pasado, en novembro do ano pasado, que derribaron o forno do Coceropan que temos. Aseguran que os accidentes son continuos nesta estrada que comunica Cambre con Carral polo exceso de velocidade. Malia que está limitada a 50, poucos respetan a prohibición. Temen que calquera día suceda algo grave. Os coches pasan a moitísima velocidade, non pasa ningún polo seu carril, pasan cortando as curvas e últimamente hai moitísimos accidentes, sobre todo aí na zona do Corgo. Este día houve un aí no bar do centro tamén que petou contra os coches que estaban aparcados. O sea, o exceso de velocidade é tremendo e non hai moita solución. Ademais, pasear por aquí xa é un pouco difícil, porque a veces parece que van facendo rallies. Isto é a ver quen corre máis. O triste deso non é solo eso, é que invaden os carriles contrarios. Ven unha familia, ven calquera e a desgracia é descomunal. Cualquier día nos van a llevar a alguien por delante.
porque es continuo, siempre está habiendo choques. Hasta el momento nunca fue nada a nosotros, a las personas, pero en cualquier momento nos iban por delante. Para evitar que iso suceda, exixen que se tomen medidas correctoras. Únicamente poñer unhas, non sei, uns badéns, aínda que non sei, porque aí arriba xunto ao colexio sí que o fixeron, algo solucionouse. Que se tomen medidas as que procedan, sean badéns ou o que faga falta. Os veciños de Brexo e Lema veñen de presentar un escrito exixindo solucións no Concello, na Deputación e na Garda Civil. Tras case 3 anos en obras, esta mañá reabriu as súas portas o mercado coruñés de Monte Alto. Os praceiros a clientela tiñan ganas de reencontrarse neste espazo agora renovado. De seguida vemos aquí no Galicia Noticias como acollen uns e outros esta volta a casa e que ambiente se respira nestas primeiras horas tras a reapertura. Me parece estupendo y que le hacía falta al barrio un mercado así, lo que hace falta es que funcione. La gente está respondiendo bien y es muy bonito el mercado, muy amplio y animo a la gente a que vengan porque es precioso, es para ver. ¿Están respondiendo los clientes? Para mí sí, yo no me puedo quejar. Unha muller quedou ferida ao quedarlle unha man atrapada nunha máquina de facer chourizos en Reboredo, na parroquia silledense de Taboada. Ata a vivenda trasladouse un equipo de sanitarios que contaron coa axuda dos bombeiros de Silleda para cortar nun primeiro momento parte da máquina e tentar liberar a man da muller. Finalmente foi trasladada ao hospital clínico para completar os traballos que necesitaron tamén da colaboración dos bombeiros de Santiago. Na Coruña están de estrea. O Mercado Municipal de Monte Alto reabriu esta mañá as súas portas tras case 3 anos de obras. Caleo sentir aí, Reyes. Pois aquí neste novo mercado de Monte Alto, tanto os vendedores como os clientes din estar moi ilusionados e encantados con estas novas instalacións. Os primeiros contan que os postos que teñen agora son moito máis amplos e luminosos, mentres que os consumidores aseguran que, malia que tiveron que agardar case 3 anos por esta reforma, pagou a pena. Porén, agora, uns e outros confían en que os 13 postos que están baleiros a día de hoxe se ocupen canto antes para poder darlle máis vida ao barrio. Unha imaxe renovada e con moita ilusión reabriu este mércores o novo mercado de Monte Alto. Muy ajetreada, mucho apuro estos días, de mucho trabajo, porque fue muy apurado todo, pero ahora estamos muy contentos. Con ilusión, a ver que tal esta etapa nova, a ver se sale mellor que no mercado provisional. Está moi cómodo, bonito, entonces estrenar a todos nos gusta, estamos genial. E a clientela tamén celebra a reapertura. Se ve un mercado moderno, bastante acogedor, o sea, estamos muy contentos, la verdad. Me parece estupendo y que le hacía falta al barrio. Estoy contento porque está muy bonito. Muy ilusionados con el mercado porque lo necesitábamos. A espera fue horrible, tener que ir hasta la arriba viviendo aquí, fui. Mucho más bonito que el otro, nada que ver. Que tengan mucha suerte, que se abran todos los puestos. Porque dos 22 postos que hai neste mercado, 9 están ocupados, outros 3 adxudicados e 10 baleiros. Ya tenía que estar todo licitado, todos los puestos abiertos. Está bonito, pero ten moitas carencias. E despois de tanto tempo, isto tiña que estar xa plenamente montado. Pero ahora se enchen os postos que están vacíos tamén, ben animase a xente e empeza a vir a comprar. Se ve que faltan ainda moitos postos pero ben, por lo menos está cerca da casa do meu fillo, que é o que me interesa. Con todo, os vendedores agardan que a afluencia de clientes medre nos próximos días. É moi pronto para decir nada, levamos 2 horiñas ou así, eso témolo que ir vendo ao largo da semana, ao largo do mes, e a ver que pasa. Hay que ir viendo ahora día a día de si la gente que teníamos antes aquí vuelve, que ya vimos a gente que sí que ya vino. Coa volta ao bulicio, Monte Alto recupera un punto de encontro para a vida cotiá dos veciños. Vían en titulares os derrapes, as arrancadas e os trompos e petardeos que fan retumbar as casas dos nosos seguintes protagonistas. É a realidade de cada madrugada de fin de semana en Poio. A Policía Local acaba de identificar algúns participantes grazas aos vídeos que achegaron os propios veciños, gravados, por certo, en zonas diferentes do concello. Temos problemas con esta información que intentaremos recuperar. Imos agora a Vigo porque tras varias xornadas de temporal Galicia vai recuperando o anticiclón este mércores
Xa loce o sol en moitos puntos da comunidade e mesmo hai quen empeza a gozar da praia por unhas horas. Xoel, contanos. E non é para menos, Raúl, tendo en conta este bo tempo que convida sobre todo a practicar algo de deporte ou dar un paseo e máis se se fai en contornas como esta, como a praia de Samil aquí en Vigo. Atrás quedan, polo tanto, esas choivas, tamén o vento, os refachos que se registraron durante as últimas xornadas e que a de hoxe vai ser unha xornada de estabilidade en prácticamente toda a nosa comunidade que comezaba, iso sí, con algunhas chuvieiras e mesmo néboas en puntos do interior como Lugo, pero que foron dando paso progresivamente a este ceos totalmente despexados. Durante as vindeiras xornadas, tamén durante esta fin de semana, agardase que o anticiclón das Azores continúe exercendo a súa influencia sobre Galicia, polo que non se prevé mal tempo durante as vindeiras horas. Isto foi un regalo, non? Despois de toda a semana que levamos chove, que amanezca un día así, pois é unha maravilla. Nos levantamos pola mañá e dixemos, vamos a esta Samil a pasear, que xa estamos cheos de chuvia. E por iso dixen, aproveita este rayo de sol, vamos a dar unha voltiña a pasear e que coe un poquinho o moreniño. No sabemos cuándo nos vuelve a tocar un día así tan espectacular, así que hoy hay que aprovecharlo al máximo. Genial, justo casi cercano del invierno, tener un día de sol así es increíble para practicar deportes, salir, disfrutar la vida. Imos ao Concello Coruñés de Monfero para coñecer unha vaca excepcional, chámase Rocha e o seu ADN revelou que é a vaca leiteira con mellor xenética de España. Iria. Si por fora pode parecer unha vaca máis, pero o certo é que Rocha foi elexida entre milleiros de vacas de toda España polo seu ADN. Unha información que nos permite saber que a súa descendencia vai dar cantidade e calidade de leite, vai ser máis lonxeva e mesmo vai emitir menos gases de efecto invernadoiro que as demais vacas. Unha máis na corte, pero Rocha non é unha vaca calquera. As últimas probas da Confederación Nacional de Frisoa a coroan como a vaca leiteira con mellor xenética de España. Tras sabelo, analizaron unha pequena mostra de ADN da súa orella e observaron que é a que mellores características transmite a súa descendencia, por diante de milleiros de competidoras. Miraselle todas as características, leite, grasa, tipo, todo. Enfermedades, agora estáse mirando o do metano. Xa o escoitaron, dende a cantidade de gas que van emitir á atmosfera ata a graxa que vai ter o leite. A xenómica permite ir seleccionando os mellores animais para reproducir no rabaño. Escollen sempre dentro das mellores nais, que os mellores toros, e vais facendo acoplamientos. Intentamos mellorar os defectos que poida ter o animal, máis que mellorar as virtudes, os defectos. É prioritario que produzcan leite, pero con calidades, con grasa e proteína, con animales sanos e que non teñan enfermedades. Agora toca replicar a alta xenética de Rocha no resto da gandeiría, e para acelerar o proceso usan os seus embrións e transfírenos a outras vacas. Para conseguir moitos animales de un solo se pode facer embrións, senón cada ano teríamos unha cría, pero a través dos embrións conseguimos moito máis descendencia dese animal. Un rabaño de elite, froito de anos de selección nesta granxa de Monfero, que hoxe pode presumir de ter a mellor no seu equipo. Recuperamos neste punto esa información sobre carreiras ilegais e condución temeraria en Poio. Quecen motores e a correr. Arranca o circuito de rotondas por Poio. Con quetiños, con o coche, cando chegas aí, pero a corte, Cítanse condutores con vehículos que teñen certa cilindrada co fin de percorrer o municipio facendo derrapaxes nas glorietas, percorrendo 1, 2, 3, 4 rotondas e levando a cabo unha condución temeraria. Arrancadas bruscas, coches que converten en paralelos trompos e derrapes. Os veciños están preocupados polo risco que supón. A partir de los viernes, esto aquí na avenida Nuriqui es un caos de niñatos con los coches haciendo kamikaze. El otro día en la rotonda esta, dan la vuelta, uno en dirección contraria y el otro normal. Un perigo incluso para os propios participantes. Esta última fin de semana bateron 2. Un derrapaxe e un impacto. Entraron
la glorieta en diferentes sentidos, colisionaron entre eles. ¡Os chamara a Guardia Civil! Pero tamén están fartos do ruído e mesmo das ameazas cando lles chaman a atención. Y un poco más lo lleva por diante. Y hay personas peatones, hay animales, hay gatos y colonias. Que tú protestas porque a certas horas que están haciendo los follóns aquí na porta da casa, aún dice, mira... Curioso, pero o mal tempo é un aliciente porque co asfalto mollado o derrape resoa mellor. É parte do que buscan. Modifican as condicións técnicas dos vehículos, xa sexa para ter máis ruido a hora de circular co vehículo, modificación de centralitas do vehículo, para coches que teñen unha cilindrada de serie, pois se vexan modificadas, aumentando seguramente incluso en 50 ou 100 cabalos de vapor. Grazas á colaboración da veciñanza, a Policía Local ten identificada algunha matrícula. Non é de Poio, pero non ven de lonxe. Unha pastelería de Pontevedra elaborou o Belén de pan máis pequeno do mundo. As figuras que compoñen miden menos dun centímetro. Vicenta chegou a España dende Venezuela hai 7 anos e apenas 2 máis tarde abriu a súa pastelería Vicenza Bakery Pastry na rúa Pintor Virxilio Blanco de Pontevedra. Dende entón, garda como tradición decorar de Nadal o seu local cando chega o inverno. Faino con figuras que elabora man a partir da fariña que queda no forno cando prepara o pan, as galletas e os biscoitos que vende. Esta costume naceu cando se percatou de que non tiña decoracións para a tenda no seu ano de apertura, unha circunstancia que, unida ao seu afán por aproveitar ao máximo os produtos cos que traballa, deu lugar a dúcias de pezas ornamentais. El primer año no tenía manera de decorar el local. Vecinos me prestaron decoraciones de sus casas para yo poder ambientar de Navidad el local y hice figuras de pan para poner en el escaparate, que si arbolitos, que si bastones de pan. La decoración del local viene en eso, no tener recursos y usar lo que tengo a mano. Lo que tenía a mano era la masa, la harina que estaba quedando, que salía del horno, y de ahí darle vida. ¿Sabes? No tirarla, no contaminar más. Formada en ciencias políticas, Vicenta exerceu durante varios anos como diseñadora de accesorios, unha experiencia que na súa etapa de pasteleira se traduciu na elaboración de todo tipo de decoracións. A pesar de que non todas elas están feitas de fariña, si é o caso da súa creación máis famosa. Trátase do micro Belén de pan que leva confeccionando os últimos 2 anos e que desta volta está conformado por figuras de menos dun centímetro. Como a la gente le gustó la decoración, al año siguiente me propuse hacer un Belén más grande y ahí nació la tradición. ¿Qué pasa? Que el horno no me permite hornear figuras muy grandes, solo tengo un horno pequeño y decidí entonces hacer las figuras pequeñas. El año pasado hice un Belén de 1,5 centímetros, la figura más grande, y siempre quiero romper mi récord. O Nadal aínda está por chegar, polo que para Vicenta é moi cedo para pensar en batir o seu récord do ano que ven. Polo momento asegura que centrará parte dos seus esforzos en convencer a outros negocios e os veciños do barrio que acolleu a súa pastelería e un lustro de que se vayan sumando a súa tradición ornamental. E van ver agora que probablemente sexa unha das casas particulares máis iluminadas de Galicia. Está en Teis e responde ao desexo da súa propietaria de compartir cos veciños a súa ilusión polo Nadal. Ana di que as portas da súa casa están abertas para quen queira ver a súa despregadura lumínica. A casa de Ana en Teis non deixa indiferente a ninguén. Detrás está a ilusión que ela sempre tivo polo Nadal. Sempre na miña casa sempre se celebraba moito a Navidade, facías o nacemento, facías o árbore. Bueno, foi inculcada así, gustoume sempre. Empecé pola terraza, despois a terraza pedía un árbore, na árbore despois pedía outro, e así un tras outro, a min gustábame. Agora milleiros de luces decoran a súa casa, muros, portas, balcóns, calquera recuncho está iluminado. Todos bromean coa competencia que fai o alcalde de Vigo. El gáname por goleada, pero bueno, el tamén ten moitos que lle axudan, que lle poñen, que lle fan, e despois ten un presupuesto que pode poñer el a seu gusto. Eu non, eu teño que ceñirme ao que hai. Non hai máis. Independentemente do orzamento, o que agochan estas luces e estes adornos de Nadal son moitas horas de traballo. Cando estou en verano, digo a miñas amigas, me teñen prohibido falar da Navidade. Me dicen, empezas agora? Claro, as cousas necesitan o seu tempo. Fan unha cousa, pois, imagínate, 1 hora, e depois estou 3 mirando a ver se quedou ben. Entón, claro, perdo máis tempo, porque estou mirando moito. Porén, paga a pena porque para Ana o importante é compartir cos veciños a ilusión de vivir con intensidade o Nadal.
E tiña unha veciña da casa de enfrente, mandoume un WhatsApp. Ana, estás ben? Vas a Charco, porque non... Que di que cando empezo eu que chega a Navidad, que xa se poñen, eu sempre animo que eles empecen tamén, e cando estou aquí colocando as cousas, anímame moito, a xente que pasa, e bueno. Onte vi un matrimonio de Santiago, que viñera a Vigo, pasou por aquí, subiu, e dixe, me permite poder subir? Sí, gustou, e dixo que sí, moita xente ven, é verdade que sí. A casa de Ana na parroquia de Teis está aberta cada día dende as 6 da tarde para calquera que queira visitala. Temos que agradecerlles de novo a súa fidelidade que onte nos fixo outra vez líderes de audiencia na nosa franxa horaria, cunha cota de pantalla do 24,4% dos telespectadores, 5 puntos por riba do seguinte competidor. Quedan xa con Marta de Arriba e o Telexornal, líderes tamén este martes. Moitas grazas pola compaña e moi boas tardes.